Tras máis de 3 anos de loita, hoxe os veciños de Coaxe, no concello de Catoira, celebran unha nova victoria contra a pirotecnia da empresa Pirogal. O concello procedeu esta mañá ao precintado deste taller onde, segundo un informe da Garda Civil, gardábanse máis de 570 kilos de explosivos nunhas instalacións concibidas como alpendre para gardar apeiros de labranza. Unha obriga legal apuntaban hoxe o carecer de calquera permiso para realizar aquí calquera actividade, avalado por unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Un informe da Garda Civil decía que aí dentro había 579 kilos de materia explosiva, porque nós solicitamos ese informe, solicitamos á Garda Civil de Explosivos que nos fixeron un informe de se había realmente algo aí ou non. Unha vez que comprobamos xa que os rumores se transformaron en realidade, nós xa ordenamos, evidentemente, un decreto procedendo ao precinto. Por que? Pois porque carece de calquera título habilitante para realizar ningunha actividade. O alcalde confirma que aquí dentro xa non queda nada dese material explosivo. Acaban de comunicarnos a Garda Civil, tanto de Valga como de Explosivos de Pontevedra, que xa se fixo onte unha inspección e aquí dentro non hai nada neste momento xa. Ese informe nós solicitaremoslo para que nos remitan por escrito para acompañar o expediente onde xa se constata que aquí dentro non existe ningún tipo de material que poña en perigo as veciñas e os veciños de Coaxe. Os veciños da zona chegáronse hoxe para presenciar o precintado destas instalacións. Destacan a súa incesante loita dos últimos anos, celebrando que agora xa poden dormir máis tranquilos. Isto é unha loita que tuvemos todos xuntos. Eu quero agradecer a todos os que nos acompañaste nesta loita. Saleu-nos ben, gracias ás que se puxeron diante, se virían ou preguntarían anda, había que ir, e saliron con ela, ou salimos. Sabendo que non hai nada aí, un pouco máis tranquilos, pero non estaremos tranquilos hasta que aí non haxa nada, este orden de derribo total. Obxectivo que tamén comparte o goberno local. A orde de derrubamento será posterior a que se conclúa o proceso de reposición da legalidade, que, por certo, está a piques de cerrarse, e constátase que isto é ilegalizable, é dicir, non hai forma de que se poida legalizar e, por tanto, cando se remate ese proceso, que agora en breve, pois teredes as noticias correspondentes. O rexedor nacionalista aproveitou hoxe para reiterar o seu recoñecemento á loita veciñal que conseguiu poñer freo a este proxecto.